Dar ferramentas ás familias para afrontar as diferentes fases de crecemento dos fillos. Este é o obxectivo fundamental de Pais Agarimosos, a iniciativa posta en marcha dende o Concello de Poio. Escoitando as peticións que viñan das nais, de pais e das diferentes familias, pois decidimos levar a cabo o que ven sendo este proxecto socioemocional, que consiste na mellora de afectividade, na habilidade, sobre todo para as familias e para dar ferramentas e recursos para adaptarse ás diferentes etapas de desarrollo dos seus fillos. Estas sesións socioemocionais están dirixidas a familias con nenos de 0 a 12 anos e inclúense no programa Educándonos, no que participan os colexios do Concello. As xornadas correrán a cargo da coach Raquel Pedrouso. Se trata de detectar que problemas poden ter, ou máis que nada, como poden pensar, que poden sentir os rapaces a diferentes idades e intentar darlle aos pais ferramentas, de alguna maneira, pois para poder axudalos, entendelos e con iso pois mellorar un pouco a relación. E iso sería unha maneira de complementar tamén o traballo que se ven dando nos colexios. Celebraránse 7 sesións que arrincarán o vindeiro 14 de marzo. Os interesados poden inscribirse no mail poiomovese@concellopoio.gal. As matrículas terán un custo de 10 euros para os empadroados en Poio e de 25 para os que non o estean. Marga Caldas tamén adiantou que a intención do Concello é poñer en marcha unha iniciativa semellante, dirixida desta volta ás familias de adolescentes.